E se puidese comparar a muller rural galega con unha flor, sería a hortensia. As hortensias son flores moi resistentes, moi grandes, nacen moi tenras e vanse endurecendo co paso do tempo. Eu creo que as mulleres pásanos un pouco o mesmo, pero seguimos mantendo pois, esa flexibilidade, esa beleza, cambiamos co tempo, pero non perdemos nin beleza nin fortaleza. Son Verónica Souto, son floradeira, dedícome ao mundo das flores, fago un pouquiño de cultivo, seguindo un pouco o legado de meus pais, dinlle unha volta a este negocio da floristería, montando unha floristería online e tamén pois, meténdome un pouco no mundo, especializándome no mundo do secado e preservado de flores. Traballei bastantes anos en Coruña e tardaba moito en chegar a Coruña, despois para aparcar, dando voltas por Coruña, e entonces cando montei un negocio, non? En vez de decir, bueno, pois monto unha floristería en Betanzos, tamén traballei en Betanzos, entonces conocía o pueblo, digo, no, quero quedarme aquí, apostar un pouco polo que xa viña facendo, que era traballar un pouco na casa, e en vez de ser a xente a que viñera a min, ser eu a que chegara á xente, non? E despois tamén, pois eso, que miña filla se criara pois nun entorno rural, como me criei eu, que poida salir, andar en bici pola calle, andar pola aldea, buscando un pouco esa vida tranquila que hai no rural. Eu creo que non somos únicas, non somos superwoman, non somos exemplo de nada extraordinario. Somos mulleres que tomamos decisións como calquera outras. Hai mulleres nas cidades que están sacando adiante as súas familias, que están sacando adiante os seus proxectos e nós non temos ningún tipo de superpoder, por así decir, por quedarnos no rural e ir un pouquiño mellor a contracorriente do que sería a sociedade actual.